O semáforo é un couso medio garda, medio guía, medio monstro, medio espía. O semáforo é un ollo matemático, inflexíbel, inhumán, case terríbel. O semáforo é unha flor ateigada de ledicia traspasada de color. Os sinales do semáforo verde chumbo e vermellón ditan leis ao peatón, ao turismo e ao camión. O semáforo é unha luz, unha acesa claridade que ilumina docemente a tristura da cidade.